moi atentos, sobre todo atentas tamén, porque imos a falar dun asunto que nos concerne a todas, e que é a menopausa. Bueno. Xa fai moito tempo, aos 37 anos, sí. Pois se me arregla con 40 anos, fun moi precoz. Sí, estoy en la etapa. Como recorda esa etapa? Bueno, pois moito sudor, moita fatiga, pero bueno. Ahora mejor, pero al principio muy mal. Eu lembro moi ben. Bueno, lembro, eu non tuve sofocos, nin tuve nada deso, normal. Sofocos, mucho calor, cansancio, moitas cousas. Leváchelo ben ou... Moi ben. Foi unha etapa, pero corta. Sabes o que me quedou? Migrañas, o único. Como fago moito exercicio. Como te diches conta de que xa estabas entrando nesa etapa? Deixas de menstruar, pasan os meses Tiña moitas faltas. Un mes non o tiña apuntado, pensei que se me había olvidado. A mí foiseme, non me dixo adiós. Nunca máis me volveu. Nin viño xora un pouco, nin despois moito, foise para sempre. É que sempre é un asunto que provoca moitas dúbidas, que ás veces non se fala, Héctor, con claridade, por exemplo, das propias etapas deste proceso natural, non? De cando empeza. Claro, e gústame moito que digas proceso natural, porque é o que é, non é unha enfermidade, non é algo que teñamos que agochar, senón que é un proceso natural propio do paso dos anos, igual que poden ser as canas no cabelo, exactamente igual. Pero si é certo que pasa por unha serie de etapas, porque isto non te levantas pola mañá e ala xa, isto é unha menopausia, non. Isto é un proceso que vai lento, que adoita empezar en torno máis ou menos en torno aos 45 anos aproximadamente. Aí é cando empeza a comezar ese proceso que pode durar entre 4 e 8 anos. É dicir, non é un proceso que vai pouco a pouco, un proceso lento na que o nivel do estróxenos, que é unha hormona que temos, que ten as mulleres, vai baixando ese nivel e acaba facendo que non se produzan máis óvulos e que realmente acabe con eso que coñecemos todos, que esa falta de menstruación durante un ano. Porque, ollo, tes que estar un ano enteiro sen menstruar para que se considere que xa estás na menopausia. Como digo, un proceso que dura entre 4 e 8 anos. E agora que estamos vendo esas etapas, Héctor, digamos, cal é un pouco a característica de cada unha delas? Claro, é que nesa perimenopausia xa empezan os síntomas. Sobre todo, un dos característicos é a néboa mental. Un problema que sufren máis ou menos o 60% das mulleres. Producido porque baixan o nivel de estróxenos en sangre, entón o noso cerebro ten que habituarse a esa falta de estróxenos. Entón, que é o que ocorre? Dificultade para concentrarse, todo o que abarca un pouco esa néboa mental, que pode decir, pois esa dificultade, xa non me concentro igual de ben, olvídome de certas cousas. Eso sí, é un proceso temporal. En canto o cerebro acostúmbrase a esa falta de estróxenos, desaparece esa néboa mental. Pero si é certo que ocorre e que é algo normal. E logo hai máis síntomas, como os clásicos sofocos, que é algo moi coñecido nesa menopausia, e que realmente hai mulleres que o pasan realmente mal con estes sofocos, ese calor que empeza de repente no peito, que sube cara a cara, que incluso moitas veces provoca a sudoración e que dura durante uns minutos, pero son uns minutos no que se pasa mal. E logo empeza a haber eses cambios no ciclo menstrual que provocan tamén insomnio, alteracións no sono, vemos esa perda de elasticidade da pel, dor de cabeza. Todos estes síntomas van pouco a pouco aparecendo, son progresivos, non en todas as mulleres aparecen todos, poden ir aparecendo un sí, outros non, ou incluso por temporadas ir aparecendo e desaparecendo. Claro, pero para todos estes síntomas hai remedios, Héctor. Claro, que sexa un proceso natural non quere decir que, bueno, é o que hai que aguantar. Non, é un proceso natural, pero hai solucións, hai remedios e hai xeitos, ademais, moi naturais de levalo mellor. É dicir, de poder levar mellor eses sofocos, como, pois, con alimentación rica en fitosteroles. Así, e que son os fitosteroles? Pois mira, por exemplo, na soia, tanto na leite de soia, como, por exemplo, nos brotes de soia, hai eses fitosteroles, e temos tamén por aquí outra serie de alimentos, como son os cereais, como son os cacahuetes, incluso. Anda, e iso? Ou as legumes que son ricos neses fitosteroles. Sí, entón, estamos meténdolle esa parte desa que nos falta, non estamos metendo as hormonas que nos faltan, pero sí estamos, en certo modo, suplindo esa carencia dun xeito natural, coa nosa alimentación, elevando un pouquiño mellor eses sofocos. En caso de que non sexa suficiente, hai tamén terapia e hai tratamento a nivel xa con pastillas para tratar de elevar mellor, ou seja, que realmente hai solución para eses síntomas, especialmente
para os sofocos, que adoita ser o peor, así que temos esa solución. E o deporte, porque vexo aí esas mancuernas? O deporte é fundamental, fundamental en todas as etapas da vida, pero sobre todo cando a muller entra na menopausia. Temos que facer deporte, pero sobre todo deporte de forza. Non fai falta tampouco aquí ahora de repente ir collendo o ximnasio todos e empezar ali a levantar pesas. Na casa podemos ir facendo ese deporte, eso sí, mira, con que fagamos simplemente durante 5 días a semana, se ir a camiñar media hora eu penso que máis ou menos podemos sacala todos, pero ir a camiñar, non ir a mirar escaparates e facer recados, non, camiñar ben media hora todos os días, e logo durante 2-3 días a semana facer exercicios de forza, coller unhas pesiñas na casa, ir facendo algo de forza, que non temos as pesiñas, unha garrafa de auga temos todos, pois cunha garrafa de auga imos levantándoa para arriba, para baixo, imos facendo, movendo ben os músculos, facendo forza, e iso vai ter un beneficio directo en como vamos levar esa menopausia. E por qué? Porque realmente imos recuperar masa muscular, imos conseguir activar o noso corpo e imos conseguir que melloren moito eses síntomas. Outro síntoma do que non falamos tamén é moi habitual durante a menopausia é a alopecia. Moitas mulleres empezan con perda de cabelo en canto empezan con ese problema de caída de estróxenos. Así que tamén hai solución, todos eses problemas van mellorar. É dicir que cales son un pouco as consecuencias que estamos vendo, non, deste proceso, pois na nosa saúde, por iso hai que vixialo de preto. Claro, porque falábamos das que se ven, é dicir, dos sofocos, da néboa mental, da que nos notamos directamente, non? Esa néboa mental, eses sofocos, ese cansanzo ou eses... Pero logo hai outra serie de cousas que tamén aumenta o risco e que non imos ver. Risco de fracturas óseas, por eso temos que insistir moito en alimentación rica en vitamina D e tamén, se é necesario, suplementarnos para aumentar esa vitamina D e evitar as fracturas óseas. Máis risco de cancro de mama, máis risco de aumento de colesterol. Unha muller que toda a vida levou ben os niveis de colesterol e comía un pouco, bueno, así un pouquiño, como se soe dicir, un pouco de todo que me dá un pouquiño a gana, métome caprichos porque non hai problema. En canto caen os estróxenos, temos máis risco de que aumente o colesterol, así que, ollo, hai que facerse máis revisións para ver se realmente o colesterol está ben, aínda que comamos os mesmo de sempre. Despois, o que pedíamos, máis risco tamén de infarto e de ictus, por eso temos que coidar un pouquiño máis a nosa saúde, facer algo de deporte, coidar máis a alimentación, porque temos máis risco. Sempre compre recordar, Héctor, que sempre non lo dis, que o síntoma característico do infarto feminino nada ten que ver co dos homes, non? Cal é a nosa característica fundamental? Claro, é que hai moita diferencia, tamén hai que explicalo, porque moitas veces as mulleres o diagnóstico do infarto chega máis tarde porque non é o clásico que nós estamos acostumados a que sempre se fala, non? Infarto, dor no peito ou dor no brazo esquerdo, non? Ese dor no peito, dor no brazo, pero claro, a muller no diagnóstico moitas veces chega tarde por eso, porque os síntomas que vai ter adontan ser distintos, como pois máis dor de estómago, e dor incluso nas costas. Entón, se empezamos con ese dor de estómago que non pasa, porque comín algo que me sentou mal, é lóxico, non? Pero ese dor de estómago que non pasa, que atopome así un pouco mareada, que teño aquí como unha presión, pero que non é no peito, é no estómago. Entón, non o vou mirar, vámolo mirar, porque simplemente facendo un electro saímos de dudas. Dor de costas tamén que non pasa, tamén pode haber ese dor no brazo esquerdo e no peito, pero ese máis característico dos homes. Héctor, como é un asunto do que durante moito tempo non se falaba, hai moitos mitos en torno á menopausa que se che parece, imos a tratar de desmontar entre todos. Por exemplo, o do deporte, que nos lo acabas de salientar ti tamén, non? Que o exercicio, díxose durante moito tempo, que podía empeorar os síntomas, Héctor. Sí, é que incluso había veces voces que sí, que decían non, é que non é moi recomendable o exercicio intenso porque pode acelerar a menopausia, non? Decimos que empeza en torno aos 45 anos, non é que en mulleres deportistas empezan antes. Isto é totalmente falso, o deporte non vai acelerar ese proceso natural, senón que poda axudarnos a levarnos moito mellor. Pois imos ver outro mito moi desta sabedoría popular, entre aspas, que ten que ver ca menopausa, que procedo a ler, a partir dos 50 anos xa non se pode gañar masa muscular, que yo digan a Jennifer López. Totalmente falso. Aínda que nunca na vida fixéramos deporte ni fixéramos exercicio, decir, bueno, vou empezar ahora aos 50, por suposto, e aos 70 e aos 80, nunca é tarde para empezar a facer deporte, a gañar masa muscular, a revertir esa perda, se xa empezou, nunca é tarde, eso sí, adaptado a nosa situación
física, pero podemos empezar a calqueira idade e debemos empezar a facer deporte. E último mito, querido Héctor, que imos desmontar: o exercicio físico ten un impacto negativo nos osos. Tamén se di, claro, é que teño osteoporosis por eso, non? Incluso, claro, foulle dar por ir ao baile e ora rompeu a cadera. Claro, isto non é por facer deporte, non é por moverse, non é por facer exercicio, non vai acelerar esa desmineralización ósea, ese oso que vai pouco a pouco perdendo masa por dentro e vai quedando moi frágil, eso é por esa perda de vitamina D, por esa perda de masa muscular, de masa ósea, pero iso vámolo revertir tamén co exercicio físico e coa alimentación, así que para nada. Clarísimo, os 50 son os novos 30, Dende querido logo. Héctor. Hai que velo así. Bueno, un evento